Nun pequeno pobo das Rías Baixas vivían un mariñeiro chamado Don Rulo e unha mariscadora moi sabia chamada Dona Maruxía. Ambos eran amigos inseparables e compartían un gran amor polo mar. Un día, mentres paseaban pola praia, atopáronse con dous nenos curiosos, Lucas e Valentina. «Ola, pequenos!», saudou Don Rulo cun sorriso. «Que facedes aquí?» «Hola!», responderon Lucas e Valentina ao unísono. «Estamos a xogar coa area!». Dona Maruxía agachouse, escarbou na area e mostroulles unha fermosa ameixa. «Presento-vos a miña amiga Clara». E a continuación díxolles: «Sabedes que o mar, ademais de ser o fogar de milleiros de seres vivos como a Clara, ofrécenos moitas cousas maravillosas?» Preguntou con entusiasmo. «Vide e contovos». Os nenos achegáronse intrigados. Dona Maruxía comezou a explicarlles: «O océano é como un gran amigo que debemos coidar, pois nos provee de oxíxeno para respirar. Captura o dióxido de carbono que producimos e proporciónanos alimentos deliciosos. Ademais, é un magnífico lugar para pasear, descansar, ler ou xogar no tempo de lecer». Don Rulo asentiu e engadiu: «Así é, amigos, eu son pescador artesanal e desta maneira axudo a coidar o mar. Os pescadores artesanais sempre deixamos que os peixes máis pequenos crezan e para iso usamos artes de pesca sostibles. Así, o océano pode seguir dándonos os seus tesouros. Isto é algo que me ensinou o meu pai e tamén o meu vello amigo Octavio, un polbo moi sabio. O mar é un lugar cheo de vida que debemos coidar». Lucas, cos ollos brillantes, preguntou: «E como se pode coidar?» «Boa pregunta!», exclamou Doña Maruxía. «Podemos axudar de moitas maneiras, por exemplo, separando os nosos residuos para que se poidan reciclar, participando en actividades de recollida de lixos mariños, reducindo o consumo de plásticos, respectando a vida mariña ou apoiando os espacios naturais mariños protexidos. Sabíades que existen lugares de protección dos océanos chamados a Rede Natura 2000? Son lugares moi especiais que aseguran os nosos océanos sigan sans e cheos de vida. E nas Rías Baixas tamén temos varios». Valentina, emocionada, dixo: «Podemos contarlle aos nosos amigos?» «Claro», respondeu Don Rulo. «Cantos máis sexamos, máis coidados lle proporcionaremos o mar». Os nenos miráronse e sorriron. Decidiron que farían un club de protección do mar na súa escola, onde aprenderían sobre os beneficios do océano e as súas accións para conservar o mar. E así, Don Rulo e Doña Maruxía, cada vez que se atopaban con Lucas e Valentina, contábanlles máis historias de Clara e Octavio, e de todos os habitantes das mares, da pesca e marisqueiros sostibles e do cuidado e o amor que debemos ter os mares. Aos poucos, os nenos convertéronse en pequenos gardiáns do mar, compartindo o seu coñecemento e coidando as súas rías baixas.